O equipo de amigos, xa o vedes nas fotos, vivindo a experiencia da terceira. E como mola o Instagram de Mike Vilar que subiu estas fotos, son un pouco leccións de vida, non? Gozar do momento, aproveitar o carpe diem. A terceira galega, tío. Iso é o que está facendo o equipo de amigos, gozar da experiencia na terceira, do fútbol de barro en Cantarrana, do máis enxebre que temos, mirade as lameiras, mirade como quedaron esas medias, non hai lavadora que lave iso, xa vos lo digo. Tremendo, tremendo Cantarrana, tremendo o Valladares, e Miguel Freiría, pois máis do mesmo, xa marcara os 2 tantos na remontada no Morrazo e volveu ser diferencial. Fritiría unhas patacas, pero prefire ter os collóns ben postos para tirar así o penalti, casi se lle vai fora. Marcou o primeiro, deu asistencia do segundo, a xogada de Coira. Toca con Mike Vilar, troca de orientación de primeiras, asistencia de Freiría, pro gol de Tomás. Este é o terceiro, Miguel Freiría. Condución que non é doado tal e como estaba o terreo de xogo de Cantarrana para definir tremendo. 2 goles, unha asistencia, imposible que o amigo Miguel Freiría non estivese neste 11 galego número 108.